escenario, vamos a botar unha partida de billarda, un dos xogos populares máis antigos que vemos en Galicia. Sona a Champion porque aquí está con nós David, o campeón da Liga. Hai Liga, ahora falamos, de billarda en Galicia. Veña, no, eu non me poño aquí. Cuidado porque a billarda ten o seu perigo, espera. Vamos, cuidado señores, os de atrás que vai a billarda, A de un, a de dúas, tres. Dalle, David. Bueno, fallou o primeiro toque, non pasa nada, isto é normal, na billarda isto é así. Aparte que tampouco podes zumparlle aí forte porque... Ai, cuidado, aí, moi ben. Vale, Xermán, dispara ti agora. Aí va outro campeón da Liga. Xermán, que... Ben, bueno... Un pouco corta. Un pouco corta, podes tirar outra vez. Vamos ver. Dai, David, porque... dai. Ahora contamos unha serie de cuestións. Viron vostedes xogar alguna vez a billarda? Moita xente da que está aquí e que nos está mirando agora mesmo dentro das súas casas, eu estou convencido de que sí, que efectivamente xogaron e viron xogar a billarda. Pero hai moitos xóvenes, moita xente nova que nunca mirou como se xoga a billarda. E aquí ahora, por medio do lugar, pues, enteirámonos. En que consiste este xogo, David? Bueno, este xogo consiste principalmente en golpear este pau pequeno chamado billarda, un pouco como fixen eu, pero bastante máis forte, non? Porque nós estamos a xugar nunhas pistas e nuns terreos dunha dimensión de 60 metros, entre 60 e 50 de longo. Trátase de metelo entre dous paus como fora unha portería de rugby. Exactamente. Entón nós sustituímos a Fran porque é un pouco peligroso e xogan tamén nenos pequenos por unha portería. Ven para aquí, David. Entón sustituímos o que é... Antes, antiguamente colocábase un porteiro, digamos así. Exactamente, había zonas onde se xugaba con xente chapando o balón. Chapando a billarda. Incluso en Canarias na actualidade se sigue xugando así, chapando a billarda. Pero hai que ter moito valor porque vostedes decátense de que este un pau que ten dúas puntas. Sí, hai que... Ala vai. Señora, espere, non sei se chamar a ambulancia, non? Señora, non pasou nada. Peligrosidade. Onde lle deu? Nada, non por nada. Foi aquí. Cuida vostede, Cuida aí, non vaya a ser que teñamos algún disgusto. Si, Toñito, ponte ti aquí, hace. Disculpe, dispara. Disculpe, señora, disculpe. Non hai para, é que é un deporte moito de exterior, non? Está claro. E lóxicamente, nós estamos acostumbrados a golpeala lonxe, porque tratas desde os 60 metros e incluso máis, alcanzas moito máis forza nos lanzamentos. Bueno, queda claro que a billarda tedes unha reivindicación, rapidamente fai esa reivindicación antes de que Paloma Zapasí non sí, nós queremos principalmente convertir este xogo nun deporte máis, que queremos non só que se quede aí nun xogo tradicional, que se xogue contadas veces, senón que se consigamos con isto que chegue a ser un deporte igual que o fútbol, o balonmán, e que, bueno, non sei o que estamos tratando, que haxa equipos de billarda dedicados a xogar a billarda e, bueno, cunha ilusión entre Pola Liga Profesional da Billarda en Galicia. Forte aplauso para estes amigos que viñeron hoxe ata aquí para mostrarnos en que consiste este xogo popular tan querido e tan admirado por moitos de vostedes.